Pois el fin de xa temos a Alem. Este dúo de guitarra e violín é moi noviño, de feito naceu durante o confinamento. Está formado por Ismael Cabaleiro e David Regueiro. Estes dous músicos coñecéronse no Conservatorio Superior de Vigo, sendo David profesor e Ismael alumno. Alem é un dúo principalmente instrumental, pero no seu primeiro traballo gravaron tamén un tema cantado por Gloria Pavía e inspirado nun poema de Carballo Calero. Non se encadran nun estilo musical concreto, pero podemos atopar influencias do jazz, achéganse un boquiño tamén o folk galego ou incluso o rock progresivo. Agora non lo conta Ismael. Alem é un dúo de música instrumental composto por David Regueiro na guitarra e eu, Ismael Cabaleiro, que toco violín. El exploramos estilos de música diferentes alonxados do jazz manús, que é o estilo que normalmente interpretamos juntos. O galego está presente no proxecto tanto nos títulos da cancións como no nome do grupo, e de feito, un dos temas é unha versión dun poema de Carballo Calero ao que lle pon voz Gloria Pavía. David Maixo coñecémolo xa hai moitos anos, e co confinamento, falando, decidimos que queríamos explorar novas músicas e facer un proxecto novo completamente de música original. Entón, a base de falar, fomos probando diferentes cancións ata que topamos unha maneira de compoñer que nos fixo, bueno, que nos gustou moito e decidimos tirar por aí. E iso que podes poder escoitar, pois no disco que sairá pronto. Gustaríanos facer xiras, a poder ser internacionais, facer un ou dous discos máis, seguir traballando xuntos, igual colaborar con outros artistas, e se fora posible facer algunha banda sonora para unha peli de TVG, sería increíble.